Vou ler en primeiro lugar dous poemas do libro Sedimentos. Un é un poema de amor e outro é un poema do traballo do mar. Mesmo estando apartado, queimas lume como fires a ceo retirado. O teu poder, que non se mostra ao lado, de ardores e feridas me consume. Nos brazos do desexo, o teu arume vén encher de tal xeito o meu estado que me ten cabalmente perfumado, alimentando dores e queixumes. Coa vista non dos ollos ben te miro, ben me traen as virtudes que padezo nas azas da lembranza que respiro. Ben estou soportando este devezo de ser na túa escrita e man papiro. O estar contigo é sempre comezo. En defensa do tópico. Hai palabras que son como os conxuros enormes, ao pronunciares convocan pasados e futuros das provincias do mundo que elas tocan. Enteiras e ordenadas, pintan as vastedades conxuradas como cartas ou mapas, detállannos queimando como as lapas os accidentes todos, os altores, as fonduras e os modos. Películas vivísimas estenden dentro de cada quen luces máis novas, enchéndonos de cousas que sorprenden sen que polos sentidos veñan probas. Botadas gorxa arriba lenemente, sintes o seu ardor de cousa quente. Imos dicir somente Terranova, para sentir o tópico salgado medrando como proba do que traen as sílabas pegado, os medos e os traballos dos homes que semellan espantallos no inmenso cenario. Das augas e dos ceos do diario faenar da parella. Pensando aquedamente, vese a rella a labrar polas playas submarinas día e noite no peixe por moreas, e un ceo coberto de martinas cheando a súa fame, e as baleas oscuras dilatadas asomando e as toniñas na proa en feliz bando. Dicindo Terranova se convocan as tres nacións do mar bogando ao norte, esas que nos provocan sentimentos sen límites nen borde. Verás os arranchales perseguir as baleas contra as sales e con remoto acento inventar novas artes. Se atento, verás os dores lusos pola néboa perdéndose, son fusos levados sen remedio na corrente co seu tripulante conxelado. Verás os vous abertos onde a xente traballa baixo un ceo condenado, xuran na túa lingua e van sostidos por un instinto de animal feridos. Terranova, bocas de vento e neve, desterro de homes que ninguén escreve. Do poemario Filoxenia de Sangue vou ler o poema Homenaxe ás mulleres que sufren violencia, que titulo Traves da vida. Sabendo que as palabras non curan, nin vos devolverán os días rotos, nin o sosego de vivir criando os fillos sen medo, sabendo, escribo agora. Sabendo que a vosa dor é vosa, e que o lóbrego túnel é tan longo, tan triste que nin o habita o eco dos aloucos, veño traer o meu canto de home, de cazador sen lei e constructor de morte, como bálsamo inútil para a víctima exangüe. Porque sodes negadas, ignorada a vosa soidade de víctimas, tapiadas no silencio, lastrades de hematomas e fracturas, comestas polo medo, seladas as palabras no noutrora fogar, hoxe cárcere oculto, quixera saudarvos, necesaria compaña, traves da vida, femias compañeiras. Da novela barcelonesa leo o comezo do derradeiro capítulo. Traio o avó como mascarón de proa dunha época, símbolo do lapó ascendente do devir familiar, ao cabo esfumado para non estorbar o asentamento da aspiración señoril da nova xeneración. Desleixadas as orixes, unha xeneración pertenecente ao novo mundo de benestar vilego. Nova vida para a súa descendencia, elevada sobre vulgo, empoleirada no podio da educación superior. Abandonada a pertenza enxebre, cumpría colonizar un novo territorio, onde todo sería mellor e distinto, mesmo a lingua, máis extendida, asentada no ensino e nos púlpitos, cun século de ouro e todo. Falar del, telo presente e dotármonos de perspectiva a quen nos beneficiamos das súas afanosas angueiras. Por moitas reviravoltas que demos, as orixes sempre clarexan quen somos. Ascendido na miña regalía cultural, escribo desde unha atalaya de libros e son quen de axuiciar os mortos co meu título universitario. Dende esta miña clase media sacudida pola crise, enxergo a traxectoria vital do único masón da familia e desenterro como podo a súa condición agachada por el, e logo soterrada polo pai para protexer a familia. Dende o meu privilexio, herdado sen merecimento ningún, sinto saudades da lingua desleixada polo avó e encobada polo pai, tantas saudades como pola educación pública, laica e non maniquea que non tiven, arrombada pola moral católica case castrense propia dos vencedores. Esa educación e esa lingua que ninguén nos resarcirá a tantos milleiros de nenos e nenas que medramos sen elas. E debo tirar aos que calan ante decenios de educación del espírito nacional, doutrina falanxista impartida por falanxistas que se escandalizan pola instrumentalización nacionalista da educación en Cataluña, por exemplo, ou falan do perigro do español en Galicia por mor da intolerancia galeguista. A victoria nunha guerra longa e, como todas as guerras sanguinaria, xunto cunha relixión non unha calquera, senón a verdadeira e ecuménica, a rebordar os templos, a desfilar nas rúas a carón dos uniformes, a presidir todas as festas aínda hoxe e, como digo, a enchoupar a educación, encheron dabondo a miña sensibilidade de neno e de adolescente e huben de restaurar o perdido como souben. Nunca antes botara tanto en falla esa galla labrega, proletaria, mísera inculta, diría meu irmao Xan, imaxinada ou mellor idealizada aínda hoxe como algo incerto de perfis vagos. Sabemos os nomes dos avós e dos bisavós e algúns trazos da súa peripecia vital. Con todo, non os coñecemos ni tan siquiera a boa Rosa que viviu connosco, nin o pai da nai cunha vida que se resumía nun episodio e unhos trazos. Tuvo unha panadería en Tetuán e unha peculiaridade, viaxou moito e foi un ogro colérico. Cantas palabras usadas polo avó Bernardo están mortas para min, cantos verbos, cantos ditos, unha visión do mundo sumida, apenas recuperada pola virtude do traballo resistente das persoas que quixeron vivir e mesmo morrer como galegas, polas que profeso un fondo agradecimento e un estraño vencello sendo descoñecidos. A familia de sombras, bultos entrañables, os máis deles anónimos, unha familia postiza e libresca de resistentes vivos e mortos emparentados co resto dos herdados e esmagados estrados polo mundo. Acaso unha patria feita de sombras e palabras de noso que nos axudan a resistir como galegos neste sorvedoiro que amenaza con levar todo canto non se merca en liña ou non ten un precio certo. Hasta aí.